Cabo de Cruz xa está preparada para acoller a 8ª regata de Bateis Concello de Boiro. Esta cita co remo se reunirá cerca de 100 equipos e máis de 500 participantes. O Peirao de Cabo de Cruz acollerá este domingo unha nova cita co remo base. A zona de Curvera será o escenario da 8ª regata de Bateis Concello de Boiro, organizada polo Concello en colaboración co Club de Remo Cabo de Cruz. A competición comezará ás 10:30 da mañá e contará cunha ampla participación. Segundo avanzou o presidente do club, Luís Piñeiro, espérase a presenza de arredor de 100 equipos e máis de 500 mozos e mozas que competirán nas diferentes categorías ao longo da xornada. No campo de regatas instalaránse 5 carreiros cun percorrido de 500 metros, adaptado ás distancias establecidas para cada categoría. Ademais, disputaránse bandeiras tanto na categoría masculina como feminina. Durante a presentación do evento, a directora de Relacións Institucionais de Gealsa, Margarita Hermo, destacou o traballo do club e felicitou aos deportistas polos últimos éxitos, subliñando que o remo promove valores fundamentais para unha sociedade máis xusta. Pola súa parte, o concelleiro de Deportes de Boiro, Marcos Fajardo, animou a veciñanza a chegarse ata Cabo de Cruz para gozar dunha xornada de deporte e ambiente mariñeiro nunha das probas de remo base máis destacadas da comarca.